complementar a explicación que deu o presidente da Xunta de Galicia con dous elementos que son imprescindibles. En primeiro lugar, lembrar que o mestre que figura nesta obra foi un mestre asasinado, palabra que non foi mentada siquiera nesta explicación. E, en segundo lugar, que a evocación que fai Castelao nesta obra é a de outro mestre, a de Alexandre Bóveda. Este cadro que está hoxe aquí en Galicia, que chega por primeira vez a nosa terra, debe de lembrarnos que temos unha conta pendente con todos os galegos e galegas asasinados, paseados, humillados, violadas, e que temos que recuperar esa memoria histórica democrática, e este é un bon momento para poñer iso en valor. É necesario, en primeiro lugar, que mestres e mestras que están nas cunetas de todo o país aínda podan ser exhumados e podan recibir unha sepultura digna, e iso aínda non se dixo hoxe aquí nesta presentación. En segundo lugar, é necesario anular todos os xuizos sumarísimos que foron unha verdadeira farsa, como a do propio Alexandre Bóveda, e que levou ao seu fusilamento inxusto. E, en terceiro lugar, é necesario que a memoria seña recobrada e seña complementada ca devolución do espolio e da rapiña da Guerra Civil, singularizada en Galicia ca devolución do Pazo de Meirás. Solamente así os galegos e galegas poderemos saldar as contas ca derradeira lección que nos deron moitos mestres e mestras e que nos deu o mestre tamén Alexandre Bóveda, un exemplo de que coa súa vida deu a favor das liberdades e da democracia no noso país. Esperamos que a duración desta exposición seña plazo máis que suficiente para que esas tres cuestións se poñan en marcha. Recuperación da memoria histórica plena mediante a exhumación das fosas comúns e das cunetas, sepultura digna para todos os represaliados e represaliadas. En segundo lugar, recuperación do Pazo de Meirás e todo o espolio da Guerra Civil. E en terceiro lugar, anulación dos xuizos sumarísimos que foron unha farsa.